Aínda que en principio si daban os números, a proposta de orzamentos do Goberno de Noia non saiu adiante. Sen previo aviso e por sorpresa, un dos concelleiros do PP, Luís Salamancos, votou en contra do seu propio grupo. Unha postura que o alcalde de Noia considera incoherente, posto que si apoiou a aprobación provisional das contas no mes de xullo. No pleno correspondente ao mes de xullo, e un dos asuntos da orde do día era os orzamentos do 2024, uns orzamentos que quedaron aprobados inicialmente nese pleno, co voto favorable dos concelleiros do PP e do Noia, evidentemente tamén dese concelleiro en concreto, de Luís Salamancos. Bueno, pues sorpresivamente este concelleiro desmárcase do grupo de goberno e vota en contra dos mesmos. Tralo pleno, Luís Salamancos presentou a súa renuncia ás responsabilidades de goberno que viña ostentando dende o inicio da legislatura nas áreas de persoal e policía local. Aínda así, manterá a súa acta de concelleiro como membro do grupo mixto. Evidentemente, era unha excusa para xerar a ruptura e para abandonar o Grupo Popular e pasarse ao Grupo Mixto. Utilizou a xustificación dos orzamentos como podería utilizar calquer outra. Evidentemente, non nos manifestou previamente a ningún dos compañeiros nada ao respecto, tampouco manifestou na reunión previa á celebración do pleno. Facemos o Grupo de Goberno sempre unha reunión previa aproximadamente media hora antes da celebración do pleno. Non puxo nada de manifesto. O día anterior tivemos a Xunta de Goberno correspondente, da que el formaba parte, na que se falou tamén desa cuestión e non puxo ningún impedimento ni ningún plantexamento sobre a mesa, e entendemos que esta é unha reacción con unha intencionalidade, que a intencionalidade de facer dano ao grupo de goberno, de facer dano ao Partido Popular, independientemente que el busca tamén facer dano ao alcalde de Noia, neste caso Santiago Freire. O cambio de postura de Alamancos derivou no rexeitamento dos orzamentos, polo que o Concello deberá traballar o resto do ano coas contas de 2023 prorrogadas, o que implicará importantes prexuizos para os noieses, tal como advirteu o alcalde. A aprobación dos orzamentos, evidentemente, causa unha serie de prexuicios que a xente que votou en contra tendrá que explicar por que motivo fan eso e, sobre todo, dar as explicacións a aquelas colectivos, entidades ou investimentos que se poidan ver afectados, porque, evidentemente, non é unha actuación sin consecuencias. A renuncia do ata o de agora edil do PP implica ademais que o Executivo, conformado polo Grupo Popular e o Noia, quede en minoría, con 8 concelleiros fronte aos 9 da oposición.